empresas que constan aquí, que vostede coñece ben, coas que leva contratando dende que era xa amigo de Marcial Dorado nos anos 90 na Xunta de Galicia. O que ten que decir o Partido Popular é que de ese documento suposto nin o vimos, nin o fixemos, nin temos ningunha responsabilidade. É unha indecencia que vostede me diga aquí que vai a comparecer cando chame a xustiza. Perversión da democracia. Non se merece ser o presidente desta casa. Non se merece presidir a xunta de Galicia, señor Feijó. Compareza aquí, vostede que presumía tanto de que criticaba o que facía o Partido Popular con Bárcenas. Por que non comparece, señor Feijó? Que ten que, que, ten que agochar? Que vostede non respeta o presidente democrático de Galicia. Porque simplemente dice que é corrupto. e punto. Non é unha maza podre. A cesta, señor presidente, está podre. E me avergoño do tesoreiro que ten moito diñeiro en Suiza sin saber de dónde veu. Que papel xoga Roma y Becaría nesta causa, señor Feijó? Que papel xoga? Falar vostedes de financiación dun partido que non ten siquiera unha causa aberta Partido Popular de Galicia. Cando resulta que ten que ten nada máis e nada menos formando parte dun goberno, señoría, que está imputado os seus presidentes, os seus conselleiros e vostedes vicepresidindo ese goberno, señoría. Pídolle respeto polo Parlamento, polo goberno, pola democracia e pola justiza e polos cidadáns tamén.